Saúdos. En tan só 2 semanas que leva en funcionamento, a web provincial de venta por internet da Deputación veu incrementado nun 56% o número de empresas lucenses. Afondaremos neste asunto nuns minutos. Vemos outras novas da semana no sumario. Comezamos. Os moitos atractivos turísticos que ten o municipio de Negueira de Muñiz se sumarán este verán dous moi destacables no encoro de Salime. Unha embarcación turística tipo catamarán e un pantalán que construirá a Deputación. Lugo sumouse ao Día Mundial sen Tabaco. Unha carpa informativa instalada na Praza Maior ofreceu información sobre as alternativas e tratamentos que existen para deixar o fume. O consumo de tabaco segue a ser a causa principal de morte evitable no noso país. Coñeceremos como se creou Lugonet, unha empresa pioneira en desarrollo web na provincia que na actualidade aloxa máis de 200 empresas lucenses no seu portal web. E metímonos tamén nas entrañas do obradoiro da artesá lucense Idoia Cuesta, situado na parroquia de Cela en Outeiro de Rei. Amosámoslles o seu ambiente de traballo e o sentido renovador que caracteriza as súas pezas artesanais. Última fin de semana para gozar do río Miño cas actividades medioambientais do Lugo Teatro. A inscripción pódese realizar in situ xusto antes de comenzar a actividade. Logo o programa de actividades trasladarase ás praias da Mariña Luguesa. Xa son 25 as empresas lucenses que ofrecen un total de 140 produtos e servizos por internet grazas á plataforma de comercio electrónico da Deputación e o número crece cada semana. De feito, desde a súa posta en marcha hai tan só 15 días, o incremento foi do 56%. Ábrese así unha nova canle de venda que axudará as empresas a aumentar o volume de beneficios e manter e aumentar os empregos. As empresas ven múltiples vantaxes nesta iniciativa e a maioría pertencen ao sector alimentario, pero non son as únicas. Nos coñecemos as impresións dos responsables de dúas das últimas incorporacións. Esta empresa de formación e de organización de eventos e servizos é unha das últimas incorporacións ao primeiro centro comercial virtual da provincia. Pues nos llegó a través de Innova Empresa. Pues contactaron con nosotros para otras cosillas y nos informaron que iba a abrir la Diputación esta plataforma y nos pareció algo interesante para poder llegar a los clientes, sobre todo en Lugo. E que nos seus 11 anos de experiencia fronte de Escola, a súa directora comprobou como a ferramenta de internet se usa cada vez máis na nosa provincia, pero aínda queda algunha reticencia por vencer. Pero lo que ya no se fían tanto es pagar a través de internet. Y que es algo como en el aire. Los gallegos queremos tocar. Entonces eso, quieren ir a comprar a una tienda, que lo veas y pagar allí. Creíamos que a través de la Diputación que podía dar como un aval, ¿no? Más fiabilidad a lo que es las ventas a través de internet. Máis fiabilidade e tamén unha plataforma para darse a coñecer a novos clientes. Y aparte, pues que nos pueda dar a conocer a clientes o alumnos que nosotros directamente pues no lleguemos. Porque como ahí hay empresas de distintos sectores, pues a lo mejor una persona que está buscando otra cosa nos ve y dice, pues mira, también me interesa lo que ofrece esta gente. No caso de Óptica de la Torre, valórano especialmente como un novo canle de promoción. A mí me pareció una idea estupenda, porque bueno, es un sistema nuevo de venta, de darse a conocer. Hay que adaptarse pues, al mundo en el de la innovación, que es en lo que estamos. As firmas teñen deste xeito un espazo para anunciarse, vender e distribuir os seus produtos ás 24 horas do día, os 365 días do ano. La óptica no son solo las gafas, es gente que necesita ayudas porque no ven, ejercicios para los ojos para mejorar la calidad de visión, ver de noche, de día. Todas esas posibilidades, tú pinchas en Óptica de la Torre, vas viendo los productos que hay y luego tienes la posibilidad de dirigirte a nosotros, te contestamos en 24 horas. Ofrécese ademais unha imaxe de marca dos produtos de Lugo de cara ao exterior e todo cun custe cero para as empresas. No sabemos. Claro, estos unos chicos vienen, te dicen cómo hacerlo. Yo estoy un poco más puesta pues, porque aquí hay gente joven trabajando y saben más de esto, pero hay mucha gente mayor que no tenía ni idea. Yo estuve con un señor que vende cosas de miel y le ayudaron a hacer todo porque claro, no sabía, y él quería, y es una idea estupenda para vender, me dijo. A plataforma é posible grazas ao programa Innovate financiado nun 70% con fondos da Unión Europea. Na dirección losproductosdelugo.com os usuarios atopan un catálogo de produtos de alimentación, artesanía, moda e mesmo instrumentos musicais, entre outros.
Continuamos a falar de novas tecnoloxías. Desarrollos Lugonet é unha empresa dedicada enteramente ao desarrollo web, ao comercio electrónico e á edición digital. Desde que naceu hai 14 anos, a actividade desta empresa pioneira na provincia incorporou a Internet a máis de 200 empresas lucenses. Os seus responsables seguen a camiñar pola senda da innovación para ofrecer aos seus clientes novas oportunidades na rede. Gran parte da actividade que realizan vai dirixida ao desarrollo web. Traballan desde o deseño da páxina ata o seu posicionamento na rede. Co tempo, os seus responsables foron adaptándose ás necesidades dos seus clientes, ofrecendo novas aplicacións. Estamos agora bastante metidos en comercio electrónico e en aplicacións de seguridade, de identidade digital, etc. Facemos bastantes aplicacións, o sea, extranets, intranets. As webs, preto de 200 empresas lucenses, aloxanse nun portal que se chama Lugonet. Trátase dunha gran comunidade onde se pode atopar todo tipo de produtos e servicios e conta con suportais especializados como o turístico. Temos bastantes casas rurais, hotéis da provincia que fan a súa páxina con nos e teñen de engadido a publicidade no portal turístico de Lugo. Manuel foi un dos pais deste proxecto que naceu hai xa 14 anos. Comenzou un pouco como a experimentación. El e outros dous compañeiros dirixían unha revista e malia que Internet aínda era unha descoñecida, ofrecía grandes oportunidades. Era no ano 96, Internet acababa de xurdir, era unha curiosidade, e nos tiñamos, nos resultounos moi curioso imaginar que a nosa revista, que a Gaceta de Lugo, podíase estar vendo en Australia. Agora, con case o triple da plantilla, a eles chegan proxectos de institucións e empresas importantes de Lugo e a provincia. Estamos facendo tamén, nos últimos anos, temos como cliente o Colexio de Farmacéuticos de Lugo na implantación do sistema de receta electrónica. Estamos facéndonos o sistema de implantación asesorando as farmacias e asesorando o colexio. O futuro só o imaxinan polo camiño da innovación, centrados no desenvolvemento e aplicación das sedes virtuais.